clamor case unánime na nosa cidade que reclama ao goberno español do Partido Popular que conceda o indulto a estes dous traballadores que foron sentenciados de maneira inxusta a 3 anos de prisión por exercer o dereito á folga e participar nun piquete informativo. Gracias a todos por estar aquí pasando frío con nós, pero bueno, que de verdad que nos chea moito o que estáis a facer por nós. Moitas gracias por vir e os que non estáis a facer. Gracias. Gracias a todos. Gracias. Sabedes, ou bueno, polo menos vou no informar, no pleno do luns, o decía antes a compañeira, o pois previsiblemente temos a esperanza de que todos os grupos, os 3 grupos municipais do concello, ao final quiten adiante unha resolución de apoio aos 2 compañeiros. Non podemos consentir que o Partido Popular permita que Carlos e Serafín ingresen en prisión, mentres Blesa, Rodrigo Rato ou Jaume Matas fican infelizmente en liberdade. Non podemos tolerar que se castigue con 3 anos de cárcere, tronzándolles a vida e castigando tamén as súas familias por participar nun piquete informativo, cando non coñecemos ningún só caso no que un empresario fose condenado por coaccionar os seus empregados e empregadas, baixo a ameaza de represalias e mesmo do despedimento para que non participen na folga. Estamos esperando a que se admita a solicitude de tramitación de indulto. E iso vai a depender do informe que fagan estes intres a Fiscalía. Co cal temos que esperar a ver que vai a pasar, por suposto. Porque lle pasou a Carlos ou a Serafín ou nos podía haber pasado a calqueira. Seguramente a moitos dos que estades hoxe aquí e que eu vos coñezo, seguramente teríamos moitas máis posibilidades de entrar na cadea. Porque eu tamén tirei en algún momento unha pedra estando nun piquete, máis dunha vez, porque estaba facendo unha acción e defendendo os dereitos dos traballadores en xeral, dos traballadores e das traballadoras. É o dereito á folga que prevalece sobre o dereito a entrar no traballo. A ver se lle queda claro tamén os xueces cando aplican este tipo de sentencias. Queremos ser así, indulto xa!